Falamos con José Domingo Mingos, unha persona máis que coñecida no mundo do viño, do viño a nivel nacional, responsable de adegas galegas, tamén que leva a marca Terras do Castelo, unha adega cooperativa na cal entrastes con moita forza no seu accionariado e a verdade é que lle estades dando un impulso que lle facía falta a esta marca, verdade? Moi bo día. Buenos días, graciñas. Efectivamente, nos pertenecemos a Grupo Martín Codas. Martín Codas na súa estrategia de crecemento baseando na diversificación apostou en primeiro lugar, como ven sendo noso, que é o noso ADN, de apostar sempre pola terra, sempre pola integración no noso terriño de solidaridade incluso con o noso entorno. O seu crecemento basouno en invertir en deos donde non estábamos. Empezamos invertindo en Monterrey, que xa estamos con unha adega que é Terras do Cigarrón, que estamos moi contentos. Non volvo falar da moda do Godello, porque creo que xa sabedes. Despois o que fixemos foi invertir nunha adega en Salvaterra do Miño. Martín Codas estábamos traballando en Salnés e parecenos moi interesante a viticultura de Condado do Tea. Aí foi onde apostamos por adegas galegas, unha bodega de moito prestixio no seu día. Acabamos de aterrizar no ano 2023 aquí no Ribeiro, que é, a dio máis antiga de España despois de Málaga, co cual é unha viticultura que nos enamorou e apetecíanos moito desarrollar aquí un proxecto. Nese momento que fixemos foi asociarnos con a cooperativa San Roque, unha xente que viticultores, cento e pico viticultores que apostaron por uns viñedos e unha conservación heredados, todos sabemos o que é o Ribeiro, é unhas instalacións superinteresantes. Entón entramos no accionariado, fixemos un pequeno reset e aí estamos apostando polo Ribeiro, levando unha botellinha de Ribeiro polo programa nacional e internacional. Bueno, falando de internacional, vos sois unha multinacional, hoxe en día, que decirlo claramente, se decía a palabra Martín Codas, fai referencia a calidade, moita calidade, vistes calidade, sabes que hai calidade no Ribeiro, apostaste moi forte polo Ribeiro, e iso por qué? Porque vos seguramente tenes un termómetro onde a xente vos demanda un produto, verdade? Non me equivoco? Efectivamente, primeiro un termómetro, e despois moitos viaxes de avión, moitos viaxes de coche, moita visita no mercado nacional, chequeando, escoitando a xente que demanda. A xente ahora mesmo no mercado nacional demanda brancos, e brancos de calidade. Os tintos están pasando un pequeno bache, están baixando un pouquiño no hábito de consumo do consumidor, e os brancos están subindo como un tiro. No momento que España se ponga a beber blancos de calidade, é inevitable por o dedo en Galicia. Aí non hai que nos tosa, non? Temos uns blancos espectaculares e precisamente debido, ademais de ter uns blancos de calidade, temos unha diversidade desde unha frescura un poquinho máis elevada en Rías Baixas, unha frescura moito máis amable aquí no Ribeiro, unha calidez nun acento de frescura pero un poquinho máis de fruta máis madura, por exemplo, en Monterrey. Tres zoas diferentes, pero moi ben diferenciadas, con unhas personalidades tremendas, que chegas ao mercado e sorprendes, non? Porque xa non só é o albariño, que era antigamente, a Malos Ribeiros, agora xa o consumidor de brancos de calidade no mercado nacional está demandando novos varietais e quere conocer eses varietales que ainda non coñecían de Galicia, e aí é onde estamos. Aparte, o que acabo de dicir, a xente demanda, aumenta a cultura do viño, esa calidade que se pide, é un público de calidade, público que realmente interesa. Dentro destes obxectivos, hai algún obxectivo máis que vos marcastes dentro do que é a comarca do Ribeiro? Intentar avanzar no mundo do enoturismo a través do viño? Sí. Hai algo en mente? Eu vexo que os ollos, que sei que esa cabeza está funcionando. Pam, pam, pam. Mira, hoxe en día, afortunadamente, deche no clavo, deche na diana e no medio, vale? Actualmente o enoturismo é unha pata moi importante, non só na parte económica de ingresos, que tamén, pero sobre todo para darte a coñecer. O consumidor actual é un consumidor super práctico. Eu teño anos, levo moitos anos neste mundillo, e a situación actual do consumidor me enamora, porque agora vexo xuventude bebendo viño, e viño de calidade. Vexo a xente da nosa edade bebendo viño, sempre apostando por unha calidade, e os intermedios tamén.
pero o consumidor actual demanda coñecerte tamén. E gustalle conocer as zonas vinícolas, gustalle vir coa familia, ou ben coa súa parella, disfrutar dun momento nunha adega, conhecendo as viñas, non quere que lle rompas a cabeza con tonterías, quere que lle enseñes a viña, que lle enseñes como elaboras, que lle leves a aquel local, a zona idílica que hai no teu entorno, e disfrutar desa botella por nunha paisaxe como temos en Galicia. Evidentemente tes que te subir a ese carro, porque senón non... Pues en ese cargo estaremos todos pendentes de ese avance espectacular nos últimos anos de Terras do Castelo. Con Bingos, con José Domingo, claro que sí, que temos unha chapiña que comunica en linguaxe de signos. Que tal esta iniciativa tan bonita aquí na Feira do Viño do Ribeiro para levar esa inclusión en linguaxe corporal de signos para toda a xente que non nos poida escoitar? Sí, sí. A mí non me queda máis que, decía yo a compañeira esperando a que entrevistaras ao meu colega, parece unha iniciativa espectacular, todo o que sexa apoiar e que eles nos poidan entender e que nos poidamos comunicar gracias a vos, pois para nós eso é maravilloso, non? Porque eles beben viño tamén, Beben viño, saborean viño, véselle esa cara de felicidade cando beben o viño do Ribeiro. Seguimos avanzando. Sí, me comunican que temos que poñer algo de música aquí en Sí Radio Ourense, a porta de Galicia, contigo na onda.